A 3 días de que comezo cursas escolas infantis de 0 a 3 anos na Xunta de Galicia, non temos medidas preventivas adecuadas para a reapertura destes centros de traballo. Estamos aquí nunha concentración simbólica para apoiar a presentación da denuncia perante a Autoridade Laboral, a Delegación Territorial de Inspección de Traballo e Seguridade Social, na que se denuncia o estado de todas as escolas infantis da Xunta de Galicia e do Consorcio de Igualdade e Benestar. A día de hoxe non sabemos como van funcionar os grupos burbulla, non temos cuadrantes de traballo, non temos carteleras, non se están respostando as conciliacións porque resulta que non hai carteleras, non se negociou co persoal nin o protocolo de reincorporación dos cativos, nin tampouco as avaliacións de riscos laborais as temos nos centros de traballo. En definitiva, unha reapertura de escolas infantis sen a debida seguridade. Por eso acudimos á Autoridade Laboral para que tome medidas no asunto e defenda as nosas familias, os nosos cativos e o noso persoal traballador.